Hola, e volvemos a estar un día máis aquí na mira local. Volvemos a ter esta tertulia política na que imos falar de todo o que ha acontecido ao longo de os 15 días que nos hemos visto de novo. Temos outra vez por aquí a Ángeles. Hola, boa tarde. Bienvenido. Moitas gracias. Sofía. Hola. Manuel. Hola, boas, que tal? Adolfo. Non che sai o meu nome? No, me quedé ahorita bloqueada porque es que os voy a contar lo que pasó y lo voy a hablar en castellano porque me defiendo mucho mejor que en gallego si ustedes me lo permiten. Nos mandaron en la mañana los medios de comunicación, el Concello de Carballiño, un comunicado diciéndonos acerca de unos arreglos que se hicieron en una rehabilitación de escaleiras, pasarelas, estructuras de madeira no sendeiro do Río Arenteiro con un valor de 278.868,70 euros. En ese mismo comunicado nos informaban que también se llevó a cabo, lo voy a leer en gallego, a transformación y a rehabilitación de dúas marquesinas de autobús, una localizada no Catro Camiños e na Veiga. A obra contou con un investimento de 299.623,83 euros e permiteu renovar por completo as dúas cubertas con madeira, iluminación e un diseño moderno. Trátase de unha actuación que mellora a funcionalidade diaria para a veciñanza e a percepción dos visitantes que chegan no Carballiño. Teño aquí o comunicado. Fai un momento antes de entrar a esta tertulia, o Concello saca un comunicado dicindo que isto é un bulo. Non é un bulo, pode ser un error de eles, pode ser que se lles pasara algún número, pero non é un bulo. O comunicado está aquí. E o que pon é eso. Eu non sei se alguén quere opinar acerca de isto. Home, a ver, permítime logo que empeceu, xa que se olvidou Ana do meu nome, pois vou me tomar a licencia. Que va, non pasa nada, muller só faltaría. No, vamos a ver, paréceme que o Concello do Carballiño directamente está convertido nun homenaxe constante ao ridículo, non? É dicir, non pode ser polo que nos amosas. Todos cando vimos esa nova esta mañá quedamos abrallados, porque esa nova sae no xornal La Región. Publicaron a varios medios nas súas edicións digitais. E claro, sí, como dúas marquesiñas que eran, lembrarlo a xente, non? Que eran aquelas da Diputación de Latón que andaban por aí dentro dos anos 80, que as plantaron ali e despois veu unha empresa de carpintaría de Celanova, creo lembrar, que poñía a furgoneta, recubriu unas de madeira, cortoulle un anaquiño para poñer un metacrilato, e puxeronlle uns vinilos, calenda 4 caminos, en perfecto castelán, ademais, e bueno, pois, claro, cando vimos que, según o que se publicaba, costaba 300.000 euros, pois todos nos quedamos un pouco abrallados. Pero, curiosamente, ningún pensamos que fora imposible, porque o Concello do Carballiño últimamente que se especializa nese tipo de cousas. Bombas manuais para sacar agua do bañiño de 15.000 euros, arranxos de pasarelas de 70.000 euros que por baixo non se lle toca, cousas así, non? Pero, bueno, o grave é que, efectivamente, agora, visto o comunicado, que non tuveramos ocasión de velo ata agora, o grave é que o Concello do Carballiño, que lle paga unha empresa para levar a comunicación unha boa pasta, encima o problema é de redacción deles. E salan á tarde xustificando, e en vez de recoñecer un erro que o pode cometer calquera, non, saen atacando, que é un bulo dos medios, que son inventos da oposición, pero estámonos volvendo tolos realmente con este tipo de temas. O sea, encima de non ser capaces de facer autocrítica, de facer malas cousas, non son capaces de facer autocrítica. Pareceme realmente grave. E por último, quero recalcar, porque non me parece menor, que en todo isto tal estamos perdendo cousas de vista. É dicir, eu lembro ao alcalde en funcións, el representante máximo do Partido Popular no Carballiño, dicindo que esas marquesinas non ian costar nada aos veciños do Carballiño. E, home, inda que non foran 300.000 euros, porque se equivocaron eles, no segundo comunicado falan de que foron 10.600 euros esas dúas marquesiñas. Eu non sei se para os gobernantes do Carballiño, para o PP e o PSOE do Carballiño, 10.600 euros do peto dos veciños é nada. A min pareceme pasta, eu non gano todos os días 10.600 euros como para decir que eso non é nada. Entonces, bueno, pois unha pedra máis, como digo, no templo ridículo que se está constituindo. Bueno, pero comentábase que podía haber un erro nun cero, en vez de ser 300 que fosen 30.000. Pues yo el cero no sé dónde me sale porque son 299.623,83
2,83. Si tú me dices dónde se les fue el cero, Bueno, se redondea a 300.000, le quitas el cero y son 30. Pero ao final son 10. pero sigue siendo O se más. equivocaron no último cero e no De primeiro. todas formas, sí, aunque así fuera, los 10.000 las dos marquesinas, faltan marquesinas por el pueblo que arreglar, digo yo, ¿no? Sí, pero o precio que se está poñendo a Marquesina hai que esperar. Bueno, pero los demás tendrán derecho a tener una marquesina de 5.000 euros. Home, sí, o de 150.000, está claro, pero bueno, eso, insisto, como todo vai tan caro e tan complicado. A ver, eu acabo de ler agora aquí o comunicado, claro, vamos a ver, 300.000 euros en dúas marquesinas, vamos, entón sería o non vai máis, pero sí que o pon, o sea, sí, pono no comunicado, pon eso. O que pasa é que o que se evidencia neste desgoberno é que hai veciños de primeira e veciños de segunda, porque tú dis, Ángeles, que, bueno, todo o mundo ten dereito a disfrutar dunha marquesina de 5.000, 10.000 euros ou o que coste. Tamén todo o mundo ten dereito a disfrutar da limpieza, non como unhos veciños limpiase as rúas, a outros non, unhos veciños teñen algún paso de peóns pintado e iluminado, o resto todo non. Entón, claro, o das marquesinas, todos sabíamos a priori que a reforma e rehabilitación, cando tú vas a restaurar algo, sempre che vai salir máis caro que compralo novo. E o dato máis destacado da marquesina dos 4 camiños é que non collen todos os rapaces, porque aí hai unha parada de bus para os nenos do cole e non collen todos os rapaces na marquesina. Claro, menos dá unha pedra, puxeron yesa, rehabilitárona, está iluminada e quedoulles moi mona, pero, home, o mellor necesitaba un espacio o doble e moito máis que acollera moitos máis rapaces, porque temos máis días de choiva que de sol. Pero, bueno, isto é un despropósito e é un exemplo máis de como funciona o Concello do Carballiño. E sacan unha nota de prensa dicindo que gastaron 299.000 euros en dúas marquesinas e quedan tan anchos. E Bueno, despois, pero si foi un bulo ao final. como un bulo. Non Isto é un bulo, é un erro do oficial comunicado do Concello, A ver, porque eu ahora a tarde... creo- Eu lino ahora, Claro, non hai bulo mira ningún. nada, eu non sabía O sea, nada. o que hai é un erro monumental do Concello de Carballiño que quen redactou esta nota evidentemente non fixo ben, porque agora a tarde reméndano dicindo que é un bulo malintencionado intentar decir o que din eles, que valeron dúas marquesinas 290.000 euros, acabo de ler Ana, cando realmente o que agora explican é que ese importe é o que pertenece a todo o proxecto que se fixo en todas as comarcas do Carballiño Ribeiro, cando aquí eso non se menciona. Entonces, o erro é deles, non hai bulo ningún. É un erro do Concello, e xa digo, nesa soberbia permanente que teñen, me dicir, oye, pois si, equivocámonos, había un erro no comunicado, e esta é a situación real. Non, saen atacando, que todos os demais somos uns malintencionados, unhos zoquetes, os medios de comunicación son do peor, en vez de decir, oye, equivocámonos nós. Pero se comunicado o redactaron eles, se puxeron no eles. Por eso. Claro, Que é o que y teñen que aparte- decir. Quen ten a culpa? Ahora el bulo, el dejar a los medios como que nosotros inventamos, como que nosotros nos equivocamos, porque ellos sacaron en el comunicado que gastar 299.000 euros en solo dos marquesinas es un dato falso para confundir a la ciudadanía. La Pero- realidad es que ese era el vestimento total de Oxeo Destino. Claro, No, nin é certo eso tampouco, Sí, é dicir, eu ando ben pescudando porque eu son de naturaleza curioso, me gusta saber as cousas, e resulta que non vai así a cousa, eu ando ben mirando, resulta que cando se montou todo isto foi no ano 2021 e foi para acceder aos fondos Next Generation, que están dentro dos fondos europeos, fondos FEDER, e resulta que se destinaban durante 4 anos, que se aprobou no 2022, me parece a cara a finales, durante 4 anos a repartir en 4 eixos de actuación 1,5 millón de euros. En cada eixo de actuación se destinaba para cada ano unha certa cantidad. Entonces, ainda así non é certo de que no eixo 1 que ven encadrada estas actuacións non se destinan 300.000, se destinan, creo que vai durante os 4 anos preto de 600 e pico mil euros. Entonces, hasta eso nin o explican, porque que despois van mirar a ver o que se ten gastado, porque isto se fai mediante a lei de contratos do sector público e non aparece nada por ningún sitio. É dicir, xa non é a primeira vez que desde o Tribunal de Contas lle tiran das orellas ao seu destino Carballiño Ribeiro, o propio Concello, e incluso a mancomunidade do Concello do Carballiño, que ainda que o Concello non teña parte, bueno, por aí hai outros concellos, por non ser claros e transparentes a hora de dar esta información, porque non deixan de ser cartos
de todos nós, ao fin e ao cabo. Entonces, Por o suposto. que tiñan que empezar era por aclarar toda esta situación e dicir, pois esta cantidad veñen destes fondos e se destinan a este eixo de actuación, o eixo 1 que ven marcado do arreglo de marquesinas, arreglos de sendeiros, bueno, todo o que ten que ver coa sostenibilidade. Entonces, a partimos de que non son claros, é que despois teñen un error de redacción e a culpa é dos medios por publicar o seu erro de redacción. Non, hai que asumir a culpa cando alguén até... E o primeiro, eles o que tiñan que dicir é, bueno, redactámoslo mal por calquera motivo, pedimos disculpas, explicamos mal esta situación, aclaramos ahora. Eso sería o coherente. O que pasa é que, como aquí a soberbia é a marca da casa, pasa o que pasa. Bueno, Sí, sí. y ahora, perdón, ahora Sí. que estoy viendo lo que ellos mandaron, también pone que tampoco se invirtieron 278.000 en el arreglo de las sendas, Bueno, pues- sino que fueron 50.642,98. Bueno, pues habrá que ir a clases de redacción O que- e de expresión oral e escrita, digo eu. Alguén Que terá lle, que ir. que lle den o premio Matemática. Pulitzer ao periodismo ao Concello do Carballiño, por favor, porque de verdad, o sea, é que é literal. Eu agora, ao ver o comunicado que non o vira, vexo que o que se publicou é literal. Non hai ningunha interpretación por parte de ninguén. O Concello di, estas marquesinas, unha inversión de 300.000 euros, 299.000. E así publicaron os medios. Enfádanse porque publicades os medios Perdona. o que les din. Subiredes as redes despois o comunicado, verdad? Por supuesto. Para que quede constancia. Por supuesto. Perfecto, pois blanco e en botella, perdona. Sí, sí, no, tes toda a razón, Manolo, é que non dá moito máis de sí, efectivamente, a palabra é soberbia, porque cando un comete un erro, en vez de poñerse a pegarlle a todos os que oye, mira que te equivocaches, pois coches e rectificas, cando o erro ademais é palmario e eles mesmos o están dicindo, pero non, é que hai que decir que a culpa é de todos os demais. Apuntaba Sofía, esa é a tónica habitual no Concello de Carballiño, vivímolo no pleno de outro día, que supoño que agora o comentaremos, donde para defenderse PP e PSOE ou para justificar as súas actuacións, o que máis se dedicaron a facer é atacarnos a oposición, que digo, bueno, pois isto é surrealismo puro, vamos. Pues yo no sé si quieran ampliar algo más, yo solamente decir que efectivamente en las redes sociales de la televisión se había subido la información tal cual ellos lo mandaron, que no se nos hacía exagerado los 278 si era para el parque, pero claro, 2 marquesinas, 150 sí, por eso lo recalcamos. Y solamente decir que yo sí voy a compartir el comunicado, no voy a dejar que Carballiño Televisión quede como un bulista y mucho menos mi nombre, que es el que está firmando las notas que salen en Carballiño Televisión. Así que si no es en el transcurso de hoy, mañana, en la mañana estará subido el comunicado y me imagino que todos los medios de comunicación que sacaron esta noticia después de ver que nos están llamando bulistas, harán lo mismo que estamos haciendo nosotros, de sacar la información que ellos nos presentaron. Porque nosotros creemos en lo que ellos nos están diciendo, no tenemos tiempo tampoco de recibir los comunicados que recibimos y ponernos a investigar si la información que ellos nos están mandando es verdadera, que se supone que debe de ser Supongo que sí. verdadera. Y vamos a dejar aquí el tema, Eu añadiríalle algo máis. O Concello, nesa falta de transparencia que ten, ahora si queres ser transparente, quere trasladar información aos veciños e veciñas, que publique os datos todos, os datos económicos do PSTD, porque calquer cousa que lle pregunta sempre, no, eso é deso, como, eses cartos caen do ceo, non é así. Como a gala das pulpeiras, estas cousas que nunca non sabemos nin canto se gasta, nin... No, e se lle preguntas, é como, bueno, a ti eso non che interesa, entón, como os veciños do Carballiño, si que lles interesa hasta o último céntimo, que o publiquen, pero non cun montaxe, que publiquen os datos e así nos informamos todos, porque, vamos, Pero parece un despropósito se isto, minten ata sen querer, que máis dá o que publiquen. Eso que- non é mentir, eso é un erro de... No, pero Pero que sí, despois cando salen a recalcalo, volven a mentir, porque non recoñecen o erro. Yo te voy a decir que si yo hubiera cometido el error, Claro. yo hubiera salido ahorita en cámara a decir, tengo que pedir disculpas a los ciudadanos del Carballiño porque di una nota que no es verdadera porque la información está aquí. Hay que saber aceptar que uno comete un error. Eso, Ángeles. La Pero, explicación, a ver, yo- partamos de que erros Estaba comete aí, pero- calquera. E o que Exacto. redactou equivocouse ou non Eso supo está. tal, vale, pois está. Mira, equivocámonos, sentimos o malentendido, Todos. esta é a realidade. Hai que Vale. saber aceptar. Pois diríamos, oye, pois que zoquetes, non, que se Sempre hai unha equivocan e tal. pregunta. Pero non Hai teríamos un erro. encima o que porque erros, insisto. Todos. Hai unha frase que creo que me corrixa Manolo, creo que é de San Juan de la Cruz, que usamos moito todos, que errar é humano. Sí. Sí, pero a frase completa que nunca se usa di que perseverar é demoníaco.
E isto é o que está pasando, esa é a frase completa. Tamén. Entonces, é o que está pasando, perseveran no erro, son tan tercos, tan tozudos, tan autosuficientes, tan soberbios que, no, pues equivocámonos, pues non pasa nada. Decía tamén Luis Lazase, as vitorias disfrútanse, das derrotas é onde se aprende. Non se aprende, claro, pero para eso tens que recoñecer algunha vez algún erro para aprender. Algún erro, claro. Bueno, pues sí, vamos a dejarlo aquí, ¿qué les parece? Y comenzamos con ese pleno que se llevó a cabo hace 8 días, el jueves pasado, y cuéntenos un poquito qué fue lo que pasó. Hubo unas votaciones ahí un poco extrañas, hubo muchas alegaciones. Cuéntanos, Adolfo, Sofía, no sé, ustedes que participan dentro de los plenos, cuéntenos un poquito acerca de ese pleno. Bueno, pois, si o resumimos, podemoslo resumir nunha palabra, soberbia, non aceptan nada que se lles propoña, sexa construtivo, propositivo, sexa críticas, sexan explicacións, porque o podemos ver ao longo de todo o pleno. O único que viñan era, pois, encantados e maravillados ca proposta que traían de investimento da Praza de Abastos, que todos compartíamos, evidentemente que, oye, unha partida importante para unha infraestructura e mellorala, pero había outra parte que era a análise global. Por unha parte está mellorar a infraestructura, pero por outra parte está, mire, analizaron vostedes como van a sacar os postos a concurso, como van a encher a praza de praceiros, como van a facilitar o aparcamento para que si poidamos comprar dunha forma cómoda e demais, e dixeron que eso xo verán. Entón, claro, cando ti non faz unha análise global dun proxecto como pode ser ese ou como pode ser o do centro de saúde, pasa o que pasa, que agora temos unhas vallas de obra cunha marquesina, porque, claro, pecharon a estación e non se acordaron que iban seguir parando os autobuses. Entón, claro, por moito que queiras valorar positivamente un proxecto ata o final, non podes, porque que fan as cousas a medias. Sí, efectivamente. Eu estaba pensando agora, fiando un pouco co tema anterior, que mira que doado recoñecer erros, que eu creo que me acabo de equivocar e atribuín a frase a San Juan de la Cruz e creo que de San Agustín. Pero bueno, non pasa nada, é dicir, seguramente me equivocara, e recoñezo, tampouco, e non hai nada grave neso, non? O goberno do Carballiño é un erro permanente. Isto non é máis que un reflexo do que acontece. Mirade, para definir o pleno, concordo totalmente co que acaba de comentar Sofía, pero a mí pareceme tan significativo que Espazo Común levaba unha moción pedindo que se amose o contido do pacto que asignaron PP e PSOE polo que están gobernando hoxe en día o Carballiño. Ese pacto que a moita xente non lle gustou, que moita xente non entendeu, que moitísima xente ao principio deulle unha oportunidade a ver o que acontecía, a ver a onde iba, a ver se realmente era bo para o Carballiño, pero que, sexa como sexa, a todos nos afecta. É un pacto que influe absolutamente na vida diaria e no futuro das 14.000 e pico persoas que vivimos no Carballiño. Pois negáronse a amosalo, votaron en contra de amosalo, coas cousas, non, mira, temos o pacto di isto e di aquelo, pero non sabemos eso é todo o que di o pacto. Por que dis que non los estás explicando e non o amosas? Hai algo que non quere que vexamos? Hai algo que non se cumpliu? Hai algo que ao mellor é que sencillamente é un pacto de sillas e de soldos, o pacto das SS, que lle chamo eu, para que sencillamente repartirse o poder no Carballiño sen nada máis. Non hai un pacto programático de fondo, non hai un pacto con proxectos de fondo. Será eso tamén, é que só nos queda elucubrar, porque como non nos lo ensinan, como non nos lo amosan, e votaron en pleno, bueno, con algún matiz de algún concelleiro do PSOE que amosou dúbidas ao respecto do voto, incluso deixou caer que votaba un pouco forzado, pero non nos lo amosan, e non é a nós, é aos 14.000 e pico veciños os que lles afecta. E eu creo que eso explica todo, eso define realmente este ciclo político no Carballiño. Pero tú crees que hai que pedilo? Hai que pedilo porque non o coñecemos, porque non o vemos. No, pero dentro xa da honestidade, da ética, de querer gobernar unha vila como Carballiño, tú crees que desde o minuto 1 ese pacto non tiña que ser coñecido por todos os veciños e veciñas e estar colgado na páxina do Concello, por exemplo? Hoxe, creo que foi hoxe, creo que o Mañueco publicou o pacto con Vox. É que sempre se publica. Acordeime e dixen, anda, Eso sería, se publican os pactos. Sería normal, ainda que non o compartas, pero coñecelo, porque che afecta, claro.
Claro, por eso digo. Pero Sí, sí, sí. máis cando din que é polo vendo Carballiño. Quero dicir, que, oye, si é polo vendo Carballiño, Pero outro día- tendrás que sentirte orgulloso do que plasmaches no papel para... O outro día, o sea, especificáramos é que eu non digo... No, leu Pepe Castro 3 párrafos, como seu para explicarche a Biblia, collo É que os versículos decía- que me interesa e chos leo. Pois mira, non sei que di isto, o versículo 7 tal... Pero que e decía dises párrafos? Non, nada, que pois falaba de proxectos, non? Falaba O Parque de Empresarial, a Paz o de Abastos, o tal, o que oímos todos os plenos que seu... Efectivamente. Efectivamente. Que decía que lle viña como anelo dedo, bueno, todas esas cousas que realmente, dis tú, oye, pero si é polo vendo Carballiño, si tendes proxectos que firmastes e que vades a executar, que xa o tempo non lles vai dar moito tempo, Pero de prometer ainda dá moito tempo, Claro, de prometer pero ainda prometer, claro, é que estamos encarando unha precampaña electoral que agora o que van facer é seguir prometendo algo que non cumpliron durante 4 anos, porque quen gobernou durante 4 anos? Bueno, pois o primeiro ano tal, e agora gobernou o PP, por que? Sí, levamos xa prácticamente entre pitos e flautas un ano cun alcalde do PP. Mais. Bueno, sí, non sei, sí, entre sumando como Paco estuvo aí un tempo, un mes ou 2 meses ou tal, pero sí, levamos un ano que nos goberna o PP, preside os plenos un alcalde do PP, asina como alcalde do PP, e dá a sensación de que levan a voz cantante no Concello. E entonces eu pregúntome, e entonces o PSOE por que non cumple co pacto, si total goberna o PP? Esa é unha pregunta para o PSOE, obviamente. Que non contestaron no pleno. Pero non están cumplindo o pacto. No. O pacto non era que o último ano lle daban eso anunciaron públicamente. A ver, o pacto con Tito non o vimos, pero cando se deron a mao Fumega e Castro, dixeron 2 anos queda Fumega, o último ano dáselle a alcaldía ao PP. Xa quedan 11 meses para as eleccións. Eso non diron explicación. Con todos os formalismos. Falámoslo aquí un día, deron unha rolda de prensa para decir que... Digo outro día no pleno. No outro día no pleno limitaronse a decir que o Carballiño vai moi ben, que isto é espectacular, que desde que están eles isto é o mellor que lle pasou nunca ao Carballiño, e aí nos quedamos. E votaron en contra de amosar o pacto. En seguir igual. Sí, é que vai todo moi ben, é que van seguir igual. Bueno, a dúbida é que van facer de aquí ás eleccións. Eu falaba ahora Sofía do tema da Praza Abastos, comentaba nunha entrevista de radio estes días, non? Que me lembra moito aquelo, que esa frase todos a coñecemos, non? De todo para el pueblo, pero sin el pueblo. É dicir, eu aquí veñen a gobernar, pero realmente non é gobernar, é estar no poder. Porque gobernar non están gobernando, gobernar é xestionar, gobernar é resolver os problemas no día a día dos cidadáns, gobernar é que cristalicen eses proxectos. E, sin embargo, vemos que o único que parece que avanza algo, porque por fin para algo hai unha financiación real, que é o da Praza Abastos, e para eso faise contra ou non de acordo cos propios praceiros. E con deficiencias. Sí, bueno, veremos en que dá, pero efectivamente, sí. Sí, porque, bueno... Pero votaron en contra de todo, porque Como sempre. por poñer outro exemplo, a moción que levaba eu para o mantemento, mellora e modernización das infraestructuras culturais, que alguén me diga que non necesitamos un mantemento periódico, unha mellora, unha ampliación e unha modernización da biblioteca, da aula de estudio, do auditorio municipal, que alguén me diga que non precisamos eso. Pois, bueno, solo lles faltou acantazarme, porque que levaban investido non sei canto, home, como nunca dan as contas, solo sacan titulares, o que se leva investido a min pareceme pouco, e ainda por riba nin se ve, nin ten o retorno que ten, porque claro, ante era a noticia da que falábamos de que o auditorio de Vilatuxe, que tampouco é ningún de Madrid, vai a ter un investimento de 1,8 millóns de euros. Aí é cando ti podes modernizar realmente unha infraestructura, cando ti podes ampliala. Pero aquí, o último titular que vin foi que se investían 15.000 euros no auditorio. Que faz con 15.000 euros técnicamente? A ver... Pero eles confórmanse con esa mediocridade e despois non distinguen entre mantemento e investimento e entón siguen parapetados aí, porque ademais tú que liches a moción era pero totalmente constructiva. É imposible votar en contra desa moción. Exacto, é imposible. Porque só pedía eso, mellora, modernización e mantemento, que se habilite unha partida nos orzamentos municipales, porque se ti non tes cartos non o podes facer, e despois, como sei que non pode sair todo das arcas do Concello, porque os cartos son limitados, que lle pediran financiación a outras administracións públicas. Pois dixeron que non. Creo que una de las alegaciones que se hizo fue que en ese momento se acababa de crear una app
dentro de la biblioteca Bueno, para la zona de estudio. Permitideme contar unha cousa ao respecto, porfa, que estaba pensando nesa Sí. anécdota, porque de verdade que é moi curiosa, non? Venden como un gran logro que ubican un tecladiño para que cunha app, unha aplicación no móvil, quen queira pode acceder á biblioteca. A priori está moi ben. Creo que foi unha moción que presentou Sofía fai 3 ou 4 anos, que creo lembrar No que votaron, 23. creo que votaron en contra, incluso Sí, daquela. votaron Agora en fixeron e vendeno como un éxito, pero bueno. A ver, é algo que todos os gimnasios do Carballiño, por exemplo, e algúns outros negocios teñen fai anos, non é difícil un código de acceso e tal. Bueno, pero é peor. Este fin de semana estrearon, non? E resulta que os rapaces que foron estudar non tiñan acceso aos baños. Claro. É dicir, abriron a porta que está do lado dos contenedores e a porta do outro lado que é a que dá acceso á zona dos baños. Entón, os rapaces botaron ali o domingo sin poder ir ao baño. A vos parece que é algo que dis, home, pero se vendes isto, a nadie se lle ocurre que son un rapaz ou unha rapaza, bota 4, 5, 6 horas aquí estudando, pois vai precisar de ir ao baño en algún momento. Porque estaban os baños pechados. Porque está a porta que dá acceso, daste conta que hai dúas portas, non? Sí. Vale, o tecladiño puxeron no do lado da porta de emerxencia onde están os contenedores. Sí. E entre esa porta e a que dá acceso á biblioteca e aos baños hai outra porta, e esa quedou pechada. Claro, senón tes Claro, acceso á hai acceso á biblioteca. Quedaría abertas as escaleiras que dan acceso ao resto. Nunca fan nada ao 100%. Non tiñas acceso á biblioteca, podías entrar igual. Non, a biblioteca nin os baños. Solo a aula de estudio, que Solo está se puede nunha entrar- zona de paso. Claro. Que por cierto también tengo que decir que ha habido quejas, que era lo que yo iba a hablar. Adolfo. Perdona, Ana, sí. No, no te preocupes. Que había quejas de, porque claro, están en una zona de paso. Entonces, claro, los estudiantes están ahí, pasan para arriba, pasan para abajo, van a la biblioteca, otros van al baño, otros van. Dice, en realidad es que no es una zona donde realmente se pueda estudiar tranquilamente Pero- para preparar un Pero é que aquí é que examen. non impera nin o sentido común, porque eu levo cantos anos levamos dicíndolle, pero por favor, a quen se lle ocurriu poñer un aula de estudio, porque necesitas concentración nunha zona de paso, porque ainda podían poñer ali outro espacio, non sei, pos Unha sala de pequenos, ordenadores ou calquera cousa. sí, pos nenos pequenos ou así que pudeses falar ou tal. Non, puxeron a aula de estudo nunha zona de paso, cunha climatización que non funciona, Correcto. que abren as portas, que, bueno, un escándalo. Bueno, pois non lle chegou solo poñela ali, que agora xa parece que vai morrer ali, porque eu preguntáballes, o baixo do corral que ten o Concello pódese habilitar un espacio perfectamente insonorizado, domotizado para acceder e tal? Eu sigo agardando a que me contesten. E levámoslo varias veces a pleno, que xa estaba, eso xa estaba, e que era do Concello, e que xa se podía utilizar. Pois agora que alguén me explique por que está pechado a cale canto, e non se utiliza e non se pon a servicio da veciñanza do Carballiño. Misterio sin resolver. Eu, se me Manuel. permitides, vou dar así unhas pinceladas do que eu vin desde fora do pleno, porque, bueno, tampouco teño acceso a bastante información, pero, bueno, vexo que tamén vos por aí andades, entonces, vamos a ver, o tema da firma do convenio da Plaza de Abastos, todo o carto que deña po Carballiño está moi ben, pero o convenio firmouse con deficiencias, porque os plazos, xa o dixen na última tertulia que tivemos aquí, os plazos son moi curtos entre a justificación das obras e a justificación do gasto das mismas, hai 72 horas. Eso vai ser totalmente inviable para o Concello, porque xa sabemos como opera, para facer a justificación dos pagos correctamente en plazo, porque se non se fan, que esa era unha das cláusulas que viña no convenio, perdese a financiación das outras dúas administracións. Entón, por de plazo 26 para a justificación do gasto, despois a reunir a documentación antes do 29 de outubro deste ano para esta primeira fase, do ano que ven para o seguinte, que po ano que ven si que vai con máis tempo, pero ainda así nesta vai moi xusto, vai pillado con pinzas. Eu entendo que de intervención que saben máis que a min, pois farán adiantos de remanente para poder ter a documentación en tempo, ou se non farán unha fiscalización previa para poder ter esa documentación, e que senón é imposible facela. Máis que nada porque un dos requerimentos dese convenio é que se estea o tanto ante o Tribunal de Contas de Galicia. E para ter eso, ou tes os orzamentos aprobados neste ano, ou tes a conta xeral do último orzamento aprobada. E non hai nada todavía, xa estamos en xuño, non? Ou xa non hai nada, verdad? Nin trazas bueno, de... entonces, Ainda é peor, despois contoche. Vale, entonces, xa parto deso, xa non vou entrar en detalles de que non se contempla nada de parking, non se falou como van a sacarse aos postos
a concursos, se vai facer mediante subasta, mediante lei de contratos, bueno, xa non vou entrar neses detalles, pero xa os detalles técnicos, é dicir, eles mismos firman algo que se poñen trabas administrativas. Despois, a moción que leva Sofía, bueno, co Concello de Lalín, colla unha subvención que non é de 1,5 millón, que son de 7 millóns pasados, porque son subvencións dos fondos FEDER, do Plan EDIL, en este caso se acolleron 31 concellos de toda Galicia, dos cuales o Carballiño non está, ten delito, 7 millóns pasados, casi 8 millóns de euros po Concello de Lalín. A mí que me expliquen por que o Concello de Carballiño non se acolleu a esa axuda. Porque dá para moitas actuacións, e a resolución está aprobada do 15 de xaneiro deste ano. Entrar no BOE e ali está, é dicir, tuveron tempo de sobra este bigoberno bicefálico de solicitalo. O que pasa é que pois, ou non houve ganas ou non se fixo correctamente, porque había que presentar os PLAS, os anteproyectos en memoria justificativa, memoria económica, etc. Bueno, dá igual o que fose, pero a ver, a mí que me expliquen, porque la LIN sí e nós non. 8 millóns de euros, que se din rápido, anda que non dá para facer actuacións. Das dúas mocións que levaba, en este caso, pois, espazo común, dado asilo, a ver, eu non vou repetirme moito, pero por que non se enseñan as contas? Porque a min me vale que sea unha entidade privada, pero de interese público. Entonces, ten que acollerse á lei de transparencia que obliga, en este caso, a lei de fundacións e de asociacións a que remitan as contas, non só a Xunta, sino a calquera veciño que sea interesado, porque é unha fundación que sea de carácter privado de interese público. Entón, por que non queren enseñar as contas? E a outra moción, Adolfo, perdona. A do pacto, a de que amosaran o pacto. Bueno, a do pacto, sí, xa non me vou... a ver, xa chegou un momento que xa é todo tan argumentar o imposible. Hubo un momento no que, perdona, Sofía, que te vou a mencionar, non o fago con mala idea, no que Diego Fernández lle chamou a Sofía tránfuga. Bueno. E que nun momento que tú tes que argumentar algo para defenderte, en este caso, tratas algo privado, porque sabemos o caso de Sofía como foi realmente. E te defendes así, é que xa non hai máis pondir. É dicir, eso é xa nadar no fango. Porque chamar tránfuga a ninguén, en este caso, menos a Sofía, xa sin entrar no tema voso, porque xa levan coa canción de que os despazos... No, pero xa non me refiro a eso, refírome a que precisamente os tránsfugas son eles. Os tránsfugas son eles, que son os que lle dan ao goberno e o que cambian a realidade do goberno do Carballiño. Me parece o último argumentar eso. Claro, é que... Utilizar eso nunha situación ben jodida, que pasou Sofía, perdona que o diga así, pero que utilices como argumento de defender o que? É que xa non hai máis pondir. É que eso demostra o nivel que hai, porque, poderás argumentar máis ou menos, ou ter ou menos razón, pero entrar no personal, eso é o último que se pode facer nunca. Pero, bueno, se este é o nivel, pois, así estamos, ao final. E o único que demostran é que de personas teñen moi pouco, porque se non son capaces de manter un mínimo de educación, de cortesía, pois, eso facendo a cara, imaginar o que farán cando non os vemos. Pues, ¿qué les parece si nos quedamos aquí? Vamos a un pequeño corte comercial, tomamos un poquito de agua, respiramos y regresamos en nada otra vez con todos ustedes.